Benvidos e benvidas unha semana máis ao 11 galego da xornada. Un 11 que sai o martes porque a terceira está que ferve. Queda só unha xornada e aínda hai moito, pero moito que decidir. E este xoves estivemos gozando dese partidazo entre o Barco e o Somozas que deixamos por aquí arriba por se aínda non o vistes. E agora sí, imos a polos 11 protagonistas. Fica coa bola presenta o 11 galego da xornada. O esquema desta semana é un 3-4-3, no que na portería podería entrar perfectamente Diego Pousa do Cultural Areas, porque se a semana pasada falábamos desa asistencia de Edu Sousa, o bo de Diego, mirade o que fixo, marcou o gol do seu equipo no empate contra o Umia. Increíble isto, eh? Pero ao final decantámonos por Gaizka Campos. Vitoria importantísima do Celta B precisamente contra o Talavera de Edu Sousa cun gol de Cédric Teguía no tempo engadido e cunha grandísima actuación de Lautaro de León. Pero quen posibilitou en boa parte ese triunfo foi o cancerbeiro baracaldés que fechou a súa porta con chave. Sostivo o seu equipo unha e outra vez e desesperou os atacantes rivais para gañarse un oco e repetir por segunda vez neste 11. Na liña de 3, a dereita xoga Iván Pérez. O canteirán do Racing de Ferrol fixo un deses partidos que nos gusta destacar en Fica coa bola. Soberbio na súa faceta defensiva e aproveitando este saque dende o Curruncho para contribuir á goleada do As Pontes no Sabiñao 0-4 contra o Escairón no grupo de 3 norte da fase de permanencia da preferente. Non confundir co outro Iván Pérez que xa entrou no 11, co do polígono San Ciprián, este Iván Pérez do As Pontes. Mariscal, talismán, o home que pon firmes os seus compañeiros, facendo un pouco de trampiñas e retrasando un pouco a súa posición, temos a Álex Bergantiños. Triunfo cómodo do Deportivo contra o Dux para aproveitar o picazo do Racing de Ferrol e coller vantaxe respecto dos perseguidores por esa segunda posición. Partido top do capitán, dándolle sentido ao xogo, deixando algún envío longo de moita calidade, en definitiva, un encontro para ensinar nas escolas de fútbol. E pecha defensa, Ander San Juan. A ese de Dubra goleou na grela 0-3 o Atlético Montañeiros na fase de ascenso grupo norte da preferente e o santiagués, que pasou pola canteira do Celta, tivo un papel moi destacado, seguro o corte e subindo a banda cando tocaba. El abriu a lata ao bordo do descanso para inaugurar o seu contador de aparicións no 11 galego da xornada. No centro do campo comezamos co madrileño máis galego de todos, Fran Beltrán, e que ata parece que xa ten un pouquiño de acento nas entrevistas pospartido. Este de San Mamés foi para min un dos mellores encontros do Celta en toda a tempada, pasoulle por riba o Athletic, e Beltrán deu un auténtico recital. Un home crucial para Eduardo Coudet que atopou o seu oco e que fai olvidar o espléndido rendemento de Tapia, e xa se anima a zouparlle e a notar xurelos como que silenciou San Mamés esta xornada, xogadorazo. E ao seu lado xoga Álex Fidalgo. Falábamos na intro de que a terceira está que ferve e un equipo que gañou e que depende de si mesmo na última xornada para ascender directo á Segunda Federación é o Polvorín. Logo de empatar entre semana co Vilalbés e gañar o Noia, aproveitan ese gol de Pablo Lede no 95 a Ourense Clube de Fútbol para telo todo de cara na última xornada. Que importante sería para un proxecto como do Lugo ter ao filial unha categoría máis arriba. Bueno, moito texto, que me lío a falar aquí, en fin. Que Álex Fidalgo, o ex do pabellón Ourense, leva varias semanas a gran nivel. E esta semana foi totalmente diferencial. Primeiro con ese fermoso tanto que abriu o marcador, autopase co control orientado e definición como mandan os cánons, e asistiu no segundo a un rojo tamén moi enchufado de cara a porta, para que os albivermellos estean a só 90 minutos de cumprir o obxectivo. Liña de media puntas, en primeiro lugar xoga Laura Fernández. Aínda que xogar xogou de banda dereita, pero bueno, sabedes que ás veces os adestradores pois fan cambios tácticos para mellorar o rendemento do equipo sobre o céspede. En fin, que coa remonta do Deportivo Feminino Pradejón en Abegondo, apértase moitísimo esa loita por ese único posto que hai no reto Iberdrola para ascender á máxima categoría. E a de Medina de Río Seco
Atlético levou a maior parte do perigo das branquiazuis nun partido que tivo a gran noticia da volta despois de 7 meses por lesión de Alba Merino, que ademais puxo broche de ouro con ese terceiro gol. Pero Laura, para min, foi a MVP absoluta. Na primeira parte deixou en boca de gol as súas compañeiras, por exemplo a Jone Ibáñez en dúas ocasións. Conectou as mil maravillas con Eva Dios no ataque e ademais marcou o segundo tanto do partido, o que confirmou a remonta. 6 xornadas e moito por decidir. A mellor das sortes dende aquí. E ao seu lado temos a Miguel Vilar. O Valladares gañoulle un 3 ao polígono San Ciprián no terceiro grupo sur da fase de permanencia da preferente e fixo, segundo nos contan, vos informadores que temos, cunha exhibición total no San Cibrao das Viñas do futbolista baionés, que marcou os dous goles que abriron o camiño do triunfo dende a media punta, que non é a súa posición máis habitual. No primeiro recupera el o balón indo ao chan, tira un túnel para sair da presión e acaba rematando el mesmo a xogada, axustando ao pau esquerdo. E o segundo similar, inicia el no centro do campo e acaba recibindo de espaldas na área para se revolver e colocala no ángulo. Un fenómeno este Migui. Imos cos extremos. A dereita repite por segunda vez Miguel Garci. O Coruxo levou ese derbi galego por entrar en playoff contra o Bergantiños cun gol de Yusef aos 48 segundos de partido. Un tanto que sen dúbida cambiou o esquema que tiñan previstos ambos adestradores. Pero para min, o cadro vigués foi dominador a meirande parte do encontro e mereceu a vitoria. Malia que os de Carballo tiveron algunha moi clara para empatar. E o futbolista que que máis me chamou a atención foi Garci, porque en case todas as accións de perigo do Coruxo, o madrileño estivo metido polo medio. Deixou movimentos moi enriquecedores para seu equipo con Chiqui cambiando as bandas para deixar atrás as marcas. E ademais foi el o que asistiu para a sétima diana de Yusef dende que chegou no mercado de inverno, que permite os de Jacobo Montes ser equipo de promoción de ascenso. Xa nin sorprende coas segundas voltas ás que nos ten acostumados últimamente o Coruxo, pero non por iso ten menos mérito. E no outro extremo, xa cariñou nas últimas xornadas entrar neste 11 porque está a ver porta con facilidade, Fran Matos. O Portonovo gañoulle 3-1 o Verín para seguirlle o ritmo a Gran Peña e o de Ourense, que por certo miden forzas esta vindeira fin de semana. Vaya partidazo no grupo ascenso sur da preferente. E o Vilagarcián que deixou unha boa mostra da súa calidade e da importancia que ten no esquema de José Becoña. Marcou unha dupla, o primeiro fermosísimo, deixando atrás o seu lateral nunha gran xogada individual cun par de bicicletas incluídas, para logo definir. E ademais estivo no sitio idóneo para aproveitar un rexeite dun tiro de Dieguito e anotar o segundo do partido. E podería pechar este 11 Lucas Pérez, que onte sacou do descenso Cádiz e profundizou na crise do Barcelona para despertar na Coruña un sentimento de morriña moi grande. Oxalá o neno volva a vestir a branquiazul algún día, pero é que neste 11 non podía faltar Omar Rodríguez. Porque hai que falar da Sarriana, porque nun partidazo no máis alto da táboa no grupo de ascenso norte da preferente levou 3 puntos de ouro contra o Atlético Arteixo para saltar o liderado. E o bo de Omar agasallolle os xareiros da Ribela un manual de como se furan redes. Abriu a lata facendo unha gran parede con Diego Rey e rematando no punto de penalti por baixo, e tamén o segundo, cun bo control logo do pase en longo de Gerardo Carrera para definir no man a man e encamiñar ese triunfo crucial dos de Edu Rodríguez, un crack lucense. E así quedou o 26º 11 galego da xornada. Moitísimas grazas polo apoio sempre. Deixad unha sub se vos molou, porque ainda sodes moitos os que vedes os nosos vídeos pero non estades suscritos á canle de YouTube. E vémonos no vindeiro vídeo de Fica coa Bola.